axuda para difundir esta mostra de curtas que, como ben sabedes, tivo un parón dun ano, forzoso por cuestións alleas ao concello, e que non queríamos que seguise en esa especie de limbo que se había forzado a estar polo tema do Coliseo. Entón, dentro do concello optamos pola opción máis lóxica e, sobre todo, a técnicamente mellor para que esta mostra tivese o glamour e a vistosidade que se merece. Son 13 edicións con esta e non podíamos facer calqueira cousa, entón optamos por pedirlle axuda á Sociedade de Liceo, e aquí está o presidente José Moas, que non duvidaron en ningún momento en botarnos unha man. Saben a importancia desta mostra e en todo momento pois se mostraron abertos a colaborar con nós, a cedernos o seu espazo, e bueno, temos que estar moi agradecidos do concello e o povo, cando vexe o resultado, penso que tamén o estará. Esta mostra é especial por moitos motivos. Unha esa, que estamos facendo contra o reloxo, porque empezamos a elaborarla en setembro, porque, para ser honestos, en agosto tiñamos dudas de poder facela, e a contrarreloxo, en cousa de 3 meses, tivemos unha acollida por parte dos autores tremenda. Penso que o festival que máis curtas recibeu, en total 525 curtas recibidas, e vou a tirar un pouco de chuleta para decirvos os países, porque a verdade é que a parte de galegas e nacionais, pois temos diversos países como Argentina, Irlanda, China, Estados Unidos, Italia, Arabia, Francia e Portugal. As escolas de cine tamén responderon moi ben, as máis importantes, ou casi todas as máis importantes deste país, responderon mandando moitas curtas e traballos dos seus alumnos. E, por citar algunhas, podemos citar Kimuak do País Vasco, a Escola de Cine de Cataluña, a Universidade de Islas Baleares, a ECAM de Madrid, e tamén Canarias en Corto, Valencia en Corto e Extremadura en Corto. Estamos moi agradecidos porque a resposta foi, en moi pouco tempo, masiva. Este ano se decidiu que iban a entrar curtas do 2012 e tamén 2011, porque dar un ano, digamos, deserto de mostra, e aceptamos traballos de 2 anos consecutivos para que non se quedara ninguén sin poder mandar un traballo. E pues decir que nas curtas seleccionadas podemos decir que hai 3 curtas de fora de España. Unha é argentina, que se chama Luminaris, outra é portuguesa, que se chama O Xigante, e hai unha árabe, o sea, unha en árabe producida en Dublín, que se chama The Rattle of Benghazi. As demais curtas, para centrar un poquinho o tema, decir que son dunha calidade, todas as que recibimos, prácticamente todas son dunha calidade espectacular. Facer hincapé en que máis que nunca os actores de primeiro nivel están colaborando con xente que comeza, incluso profesionais que se dedican ao tema das curtas. Hai moitísimo actor de primeiro nivel, tanto de cine como de teatro como de televisión, e se vai ver reflexado eso tamén na calidade das curtas seleccionadas en calquera das súas categorías. Pois